Dixéranos que o seu irmán adoitaba baixar a Lisboa a pasar os fins de semana. Sí, normalmente sí. Lembra que facía durante todo ese tempo? Estaba sempre con vostede, co súa nai? Quedaba con alguén? Viña para estar connosco. De vez en cando quedaba cos amigos do instituto, pero xa non se levaba moito con eles. Que equipaxe adoitaba levar? Viaxaba con moitas cousas cando a visitaba en Lisboa? Normalmente traía unha mochila ou unha bolsa de viaxe pequena. Un normal para unha fin de semana. Algunha vez notou algo raro ou algo curioso? Non sei, como que levara de volta máis maletas das que trouxera. Non. Porque tiña meu irmán todas esas armas na casa. Iso é o que intentamos descubrir. O seu irmán recibe unha chamada cando estaba con vostede en Lisboa. Non a colleu, pero dixeronlle unha mensaxe. Pois necesito que me sustituas no porto na quenda de mañá a primeira hora. Non esquezas iso. Recoñece vostede esa voz? Non. Será alguén do seu traballo. O que dixo el é que tiña que substituir un compañeiro. O máis probable é que se trate dunha especie de código. Que código? Mire, Teresa, ainda non sabemos exactamente o que pasou. Pero do que estamos seguros é de que seu irmán estaba metido en algo ilegal. Vostede viu esas armas igual que a nós. Pero se cadra, deixounas alguén ali, non? Pode ser que meu irmán nin nos soubese. Teresa, comprendemos lo duro que debe de ser todo isto para vostede, pero calquera cousa que poida lembrar sobre seu irmán axudarános moito a descubrir o que pasou. Eu supoño que non fai falta dicirlle que isto non lle pode contar a ninguén. Nin familia, nin amigos. A ninguén, Teresa. Eles continuem a montar as armas. Não podemos abrandar o ritmo. De certeza que este atraso não nos vai trazer problemas? Não. Eles não vão procurar outro fornecedor por causa de dias. Abel, espera. Vê porque é que eles querem adiar o envio do contentor. Não vai ser por uma coisa mais grave do que eles dizem. Claro. A nosa prioridade agora é saber onde sacaba o rapaz as armas. En balística xa se están analizando. Vale. Traficaba con elas. É o máis probable. Descartamos terrorismo, entón. Aquilo tiña toda a pinta de aliso. Ten que ser tráfico. O rapaz vivía por encima das súas posibilidades. Está claro que sacaba ingresos extras de algún lugar. Sí, estivemos falando coa caseira. Confirmou que o rapaz lle pagaba o alugueiro negro. E di que lle propuxo a él. Ese mercaba as pezas por internet. E montaba despois el mesmo as armas na súa casa. Na Deep Web hai un montón de tutoriais e puntos de venda. Podería ser, investigade por aí. Novidades do resto? As cámaras de vixiancia? Nada, non aparece ninguén máis. Solamente Paulo. Vémolo chegar, pero hai un punto no que desaparece. E tampouco vemos a súa morte. Que tal con Andrade? Hai novidades. Son os resultados da segunda análise que fixo. A ver, na autopsia preliminar, Andrade observara que había restos de pólvora nas dúas mans de Paulo, tanto na man que empuñaba a arma como na outra, que a suxeitaba. Pero había certas irregularidades nos padróns de pólvora. Nunha segunda análise, Andrade descubriu que entre as dúas mans de Paulo había outra man. Outra man? A do seu asasino. Axúdesme un momento. Paulo non se quería pegar un tiro. Sacou a arma para defenderse. Pero o seu asasino fixo forza con el e conseguiu apuntarlle a cabeza. Paulo tentou liberarse do seu agresor, pero non o conseguiu.
Paulo entrou por ali. E aquí temos toda esta zona de sombra que non recollen as cámaras. Claro, quedaron aquí porque sabían que non ían ser vistos. Por onde pudo entrar o asasino? Por ali imposible. E por ali? Non. Toda esta zona está coberta polas cámaras do porto e das outras empresas. Se cadra entrou por ali. Hai dúas cámaras, pero apuntan cara a esa zona e esa. E se camiñou pegado ao valado, Podería ser. Que facedes aquí? Haberá traballo, non? A policía está no porto. Están a facer unha especie de reconstrucción. Que imos facer? Como isto siga así, complícasenos moito o tema do envío. Tranquilos. Lázaro deu-nos algo de marxe. Agora o que temos que facer é comprobar que non haxa nada que nos salpique. Sabemos xa de onde saiu a pistola de Paulo. Era das nosas. Falta má confirmación, pero estou niso. Cando saibas algo, avísanos. Estámonos metendo nunha lía. Estás seguro de que podes controlalo? Sí, non te preocupes. Dentro duns días terémolo todo resolto. Aviseite. Dixenche que non era boa idea mesturar este proxecto co da auga seca. Irene. Perdón. Interrompo algo? Non. Non. Que foi? Necesita axuda coa presentación. Mamá, ti tes máis experiencia con esas cousas? Sí, vémolo agora. estades seguros disto? Ao 99%. Chegounos un segundo informe de Andrade sobre restos de pólvora. E te deixa algún sospeitoso? Sabendo que traficaban, pensamos que pude ser un cliente ou un socio. Pero ainda estamos a investigar. E coa aparición destas armas non terían que entrar os de crime organizado? Non. O das armas, de momento, pouca cousa. Pouca cousa. Xa. Tío, que queres que ninguén cho saque? Poderás manexalo? Saberei manexalo, sí. E tamén saberei pedir axuda Da forense magistrada. Gracias. A doutora Andrade rematou co corpo de Paulo Duarte. Xa o podemos entregar á familia. Hola, Teresa. Hola. Que tal? Como está? Marcha vostede para Lisboa. Sí, esta tarde. Manterémola informada cos avances. Gracias. Encontraram um rapaz morto junto ao armazém dos Galdón. Um tal Paulo Duarte. Como estás, nena? Resistindo. Non facía falta que vos ocupasedes de todo. Moitas grazas. Dixenche que me ia encargar. É o menos que podía facer. Grazas. Grazas por todo. Cairaches del mentres estaba en Vigo. Chegas a ocuparte agora de todo. Grazas, de verdade. Xa lle dixen a túa filla que se precisas vir a nosa casa por un tempo, só tes que dicilo. Non te preocupes, macho.
pasou? Estás ben? Estou ben. Dame un baixón de azúcar ou algo así. Queres que che trae algo? Estou ben. Tranquilos, deixadme un momentiño, por favor. Como o levas? O que pasou non ten sentido. Non deberías torturarte así. Nós non tiñamos forma de evitalo. Supoño que non. Paulo cometeu un erro. Eu tampouco podo entendelo, pero non lle deamos máis voltas. O mellor é que lembremos as cousas boas. E Paulo era un tío estupendo. Ti crees? Claro. Que ven esa pregunta, dubidábalo ou que? Xa sei que o que se adoita dicir nestas ocasións ninguén fala mal dos mortos. Pero de verdade o crees? Meu irmán era o bo tío. Paulo era un bo amigo, un rapaz traballador e un irmán increíble. Por lo menos era mellor que miña irmán, iso seguro. Non sei. Últimamente xa non tengo nada claro. Estaba a descubrir cousas del que non sabía. E que prefería non ter sabido nunca. A que te refires? Que cousas? Tranquila. Tranquila. Eu sei que só tinhas tirado uma semana de férias para ir a Londres, mas podes tirar os dias que precisares. Eu estou muito agradecida, engenheiro, mesmo. Acha que amanhã posso passar no escritório para falarmos melhor? Claro que sim. Sim. Obrigada. Ah, mira, Mauro. Este é o meu chefe, este é o meu padrinho, Mauro. Así que ti és quen me roubou. Levo anos intentando que veña a traballar comigo. Sobre o que aconteceu, sinto muito. Sinto muito. Obrigada. Estás bem? Sí, estou ben. Xefe, xa temos os resultados do rastrexo da arma de Paulo. Cal delas? Ao seu asasinato. Os de balística tiñen un número parcial de serie, pois conseguiron completar un pouco máis. E temos algunha coincidencia? O número coincide co dunha pistola empregada nun atraco en Lisboa. Habería que chamar a Interpol, non? Para que nos poñan en contacto coa policía portuguesa. Non fai falta, coñezo alguén. Tenente Saraiva. Saraiva, son Viñas. Oh, me Viñas, que tal? Como vai o teu saltiña? Cala. Mellor nin me fales diso. Escoita, a ver se me podes axudar. Acabo de mandarche un correo electrónico cos datos dunha pistola que temos por aquí. O número de serie coincide coa dun atraco en Lisboa. Deixa que comprobe. Atopámola nun homicidio en Vigo. Na casa da vítima había máis armas. Pero os de balística ainda están traballando nelas. Sabes que non tens tempo para aburrirte. Joder. Que pasa? É certo, esa pistola usouse en Lisboa, pero... Collemos ao atracador e, en teoría, a arma foi destruída.
Mando-te o informe completo, vale? Nesa mesma partida foron destruídas máis armas. Grazas, Saraiva. Se por acaso mudares de ideias, sabes que tens a porta sempre aberta. Obrigada, engenheiro. Em sério, agradeço-lhe do fundo do coração. E agora, Teresa? Onde é que eu arranjo alguém como tu? ¿Por qué vas a marchar? Preciso aclarar a cabeza, cambiar de aires. Xa, pero que non entendo que tomes esta decisión, e menos agora. De verdade, mamá. Teño que facelo. Seguro que non prefires vir comigo. Oye, pero que vou facer eu ali en Vigo? Eu teño que estar aquí. Teño a tenda, non podo deixalo todo e marchar así de súpeto. Se precisas calquera cousa, chámame, vale? Sí. Non te preocupes. Vou estar ben. Eu quero que verifiquem bem o que se passou com as armas. Temos de perceber como é que uma chegou a Vigo. Achas que pode haver mais armas em circulação? Se há uma, pode haver mais. O estranho seria se tivessem desviado só uma. Eu não estou a gostar nada disto. Temos de descobrir como é que foram desviadas. E quem é que as voltou a pôr em circulação. Benvida. Que alegría terte aquí. Grazas. Contame, como te decidiches a vir para Vigo? Necesito un cambio de aires. Despois do que pasou, non sou capaz de volver a miña vida en Lisboa. Entendo, tamén me está a custar moito volver á normalidade. Mira, a ver que te parece. Penso que teño un posto para ti na fundación da miña muller. Se é posible, prefería traballar no Porto. No Porto? Quería ocupar o posto de Paulo. Se ainda non contrataches a ninguén. E iso non che vai a resultar incómodo? En Lisboa traballaba en xestión e organización. É o mesmo que facía Paulo aquí. Creo que podería encaixar bastante ben. Sei o que queres. A mí pareceme ben. Pero estás segura de que non se che vai facer un pouco extraño? Tamén quero saber o que pasou con o meu irmán. Hai cousas que non encaixan. É preciso respostas. Paulo era como un fillo para min. Tamén me gustaría entender mellor todo isto. Se descobres algo, dime. Por suposto. Moi ben. Pois, daquela, falo con recursos humanos e vémonos mañá no Porto, a primeira hora. Paréceche? Moitas grazas, mor. E procura descansar, que seguro que estás esgotada da viaxe. Saúl, temos unha nova contratación. E quen é? Teresa Duarte, a miña fillada. Ve para o posto de Pablo. Avisa a Nicasio. Ela non é como a seu irmán. Estás seguro de que é boa idea? Pode ser perigoso. Non o teñamos previsto, pero podenos vir ben. Seguro? Sí, tranquilo.
Hai que estar pendentes dela. Quero vos dar as grazas a todos. Sei que están a ser uns días moi complicados. É moi duro perder un compañeiro. Pero temos que seguir adiante. Quero vos presentar unha nova traballadora, Teresa. É irmá do vosso compañeiro Paulo. É tamén a filla da miña. Ten formación e experiencia. E fainos un favor vindo aquí. Por iso, pídovos que a tratedes ben. E que a axudedes en todo o que precise. Iso é todo. A traballar. Nicasio. Xa lle indicas ti a onde ten que ir. Que teñas un bo primeiro día. Moitas grazas. Vas a estar, sobre todo, nas oficinas. Pero antes, é bo que coñezas un pouco o Porto. Claro. Podería ser sal, azucre ou fariña. Pero na química, igual que na vida, as cousas non sempre son o que parecen. Poden tocar. Fran, eu penso que isto é mellor non facelo, porque o escenario vai estar un poquinho afastado e non todo o mundo vai poder tocar. Sí, xa o pensei o outro día. Ben. É auga. Que non nos pareza a simple vista non debería sorprendernos, pois nós non se... Aí escapou algo. Ah, sí. Vale, sí, teño que corrixilo. Vale. Nesta forma chámase auga seca. Pequenas gotas rodeadas de sílice. Non molla, non se evapora e pode capturar gases. Prégase en perfumería ou para combater o cambio climático. Fran, iso un poquinho máis amodiño. A ti importache isto que dis? Sí, claro. Pois o bonito é que todo o mundo saiba. Na Fundación Irene Saavedra, coa miña patente que abarata os custes de produción, imos empregala nun proxecto pioneiro. Combater a seca que azota o sur de Angola. Dende Luanda levaremos todo o material necesario para construir unha planta de produción na cunca do río Casai. Con ese envío, poderemos abastecer as zonas afectadas pola seca cun transporte máis seguro, económico e sen perdas. Que tal, como vistes? Moi bo traballo, Fran. Estou orgulloso de ti. Con este proxecto van cambiar moitas cousas. Agradézovolo moito. Café. Xa teño os informes co resto das armas. Acábanos de enviar os de balística. Estupendo. Que temos? En todas as armas usaron o mesmo sistema que na pistola de Paulo. Algúnas inservibles con pezas novas, outras con canóns reutilizados. Así que todas son canibalizadas. Sí. Conseguiron sacar os números de serie? Só un par deles. Os traficantes non eran parvos, sabían o que facían. Hai que comparalos co informe de Saraiva e con nosa base de datos. A ver se hai sorte temos algunha coincidencia. Estabas estudando? Facendo como a que estudo. Xa sabes, dáseme moito mellor. Quedei un pouco preocupada outro día no tanatorio. Estás ben? Foi unha baixada de azucre, xa cho dixen. Xa sabes que se necesitas falar comigo, como cando eras pequena. Non hai nada que contar que non saiba xa. O de Paulo, os exames, movidas con Fran. Ben, pois, marcho. Deixo-te seguir estudando. Ei, temos que vernos. Vale? Vale, pois cando remates. Si, onde sempre. Cando tes os manifestos, envías aos de aduanas do porto de destino. E tamén a nosa delegación ali. Aquí tes os enderezos de correo e os nomes. Se tes que falar con eles, mellor uso mail. E non te sufoques se o manifesto non cadra co que chega ali.
Nos transportes perdes un 10% da mercancía. Pero iso son moitas toneladas. Por iso pagamos seguros tan caros. Benvido ao negocio. Grazas. Se precisas axuda con algo, xa sabes. O xefe deixou ben claro que máis nos vale axudar. Sí, que vergoña. Pero grazas. Por certo, teu irmán esqueceu isto aquí. Grazas. Era un tío caralludo. Por aquí botámolo moito de menos, e isto é máis aburrido sen el. Coñecíalo ben. Ás veces saíamos por aí a tomar unhas cervexas. E sabes se tiña algún problema? Contouche algo? Non, pero tampouco falábamos tanto. Só saíamos de cando en cando. Se cadro Leo sabe algo. El era o seu mellor amigo por aquí. Vale, Víctor, imos poñelo en riba do vermello no número 42, terceira altura. Es Leo? Sí. Este para ti. Grazas. Perdoe. Ti eras amigo de Paulo, verdade? Sí, éramos amigos. Sinto moito o que pasou. Ainda non o entendo. Sabes se andaba metido en leas ou algo así? Non, que eu saiba. Pero despois do que pasou, quen sabe? Sorprendenos moito a todos por aquí. Estaríache quedar algún día comigo. Acabo de chegar, non coñezo moita xente. Así, podes contarme cousas de Paulo. Sí, claro. Quedamos cando queires. Grazas. Vale, agora imos ao polo azul do número 46, cuarta altura. Cortado dobre, verdade? Anda, lembraste. Deixa, invito eu. Está ben, pero a próxima tócame a min. Se queres podemos tomalo fora da comisaría. Viñas. Perdoa, Rafa. Grazas polo café. Alberto Vila, alias Beto, traficaba pola pedra. Colleron hai un par de meses cunha pistola. E o número de serie coincide co dunha das armas que supostamente se destruíron en Portugal. A ver se as comprou a noso amigo Pablo. Vou chamar o Uteiro. O traballo... Alberto Vila estivo na Lama, sí. Agora está co 3º grado. Mándamo por escrito. Por escrito, viña, sí. Pois se tes presa, escribe rápido. Chegou o fiscal para falar dos roubos en Teis. Está agardando na cafetería.
Saúl? Un asesinato. Pois hai máis. Atoparon armas no piso de Paulo. Anda, carallo. E que facían as armas na súa casa? Eran das nosas. Sí, dos últimos envíos. Moi cabrón, roubábanos. Iso parece. A policía sospeita que se dedicaba á compravenda de armas. Confiei nel, era como da familia. Pero que merda! Isto témolo que resolver canto antes. Aprazámolo o envío. Xa o aplazamos uns días. E a Lázaro xa non lle fixera moita graza. Atacando queres pospoñelo agora. Temos a toda a delegación esperando. Aprazámolo o envío ata que eu o diga. Avisos de Angola para que paralicen, ata novo aviso. Isto hai que explicar ben a Lázaro. Baixas a Lisboa. Vai notar que entender, non temos outra opción. E dille a Nicasio que veña aquí. Silvia. ¿Cómo estás? Ainda non o podo creer. Eu tampouco. Ti crees que é certo? Paulo se suicidou. Non. Non se suicidou. Diso estou segura. Pero se non se suicidou, tivo que estar el. Foi el seguro. Pero por que fixo algo así que non ten sentido? Tampouco entendo nada. A ti, Paulo, dixoche algo? Falaches con el? Que máis? Eu pensaba que estaba en Lisboa. Que pasou? Paulo non se suicidou. Matárono. Que? E tiña pistolas na súa casa. Roubaba armas dos nosos envíos para vendelas pola súa conta. Ti sabíalo? Non, eu non sabía nada. Xa cho teria dito. E como o puido facer? Non notaches nada raro? Non notei nada raro. Ti non terías nada que ver, non? Por suposto que non. Isto é moi grave, Nicasio. Temos a policía dando voltas polo porto. A ver, eu non sabía nada disto, non entendo o que puido pasar. Paulo era o meu rapaz de confianza, pero tamén era o teu. Nunca pensei que pudera facer algo así. Págoche moi ben para que non se nos escape nada, así que fai o teu traballo. Por que non está o meu abogado? Está aquí só en calidade de testemunha, non de acusado. A súa declaración é voluntaria. Entón podo marchar? Podes. Pero se me tocas os collóns, eu tamén podo tocarchos a ti. E xa sabes que cun pequeno despiste o terceiro grado o carallo. Falando non tes nada que perder e moito que gañar. A ver, que pasa coa pipa esta? Está relacionada con outras armas que estamos investigando. Por iso queremos saber a quen lla comprou. Non o sei. Se vas falar, non digas parvadas. Comprenda por internet. En que páxina? Nunha da Deep Web. Desas que non se poden ver normalmente. Para as que hai que usar un Tor. Escriba aí a dirección, anda. Como lle enviaron a arma? Tiven que ir a por ela. A onde? Mandaron unhas coordenadas ao móvil. Fun ao sitio e ali estaba, agochada nun contedor de lixo vello.
E o pago? Foi antes de que me deran as coordenadas. Mandaronme un número de conta para que fixera o ingreso. Agarda aquí un momento. Que che digo onde está o contedor e manda ali a Lois cos da científica. Eu falarei cos de informática, a ver se atopan algo aquí. Lois non creo que poida. Está co tiroteo do Porriño. Sabemos como vai iso. Parece que foron os mesmos de sempre, pero aínda non temos a confirmación. Pois manda a Méndez e Sara, que vayan eles cos da científica. Dama. Kalashnikov AK-47. A arma mais vendida do mundo. Que caralho faz aquí? Como sabes, houve un problema logístico no Peirao. O que pasou foi que apareceu un mozo morto diante da nosa nave. Era un dos nosos traballadores. Isso non é meu problema. Solucionado. Non é tan sinxelo. Ao rapaz asasinarono e a policía está a investigar. E el era un dos poucos que sabían o das armas. E a policía sabe algo disso? Non. Pero precisamente por iso é importante adiar o envío un pouco máis. Tal como están as cousas, esperar é o máis prudente. O cliente ten que entendelo. Entendelo? Para que caralho pensas que querem todo isto? Estão em guerra. E a vossa é a única ruta pelo que as guerrilhas congolesas de Kasai podem receber as armas. É uma questão de vida ou morte. Para nós tamén. Para todos. Se a policía investiga e descobre algo, tirarán do fío e chegarán ata ti. Entón non haberá armas para ninguén. Voltei de novo a Angola. A guerra. Na zona da UNITA. Uma noite estava de vigia quando via chegar-se alguém. Havia pouca luz, mas pude reconhecer Nuno, um soldado da minha quinta, que saíra a explorar. Pedi-lhe o contrassinal, pero ele não me deu. Pedi-lhe outra vez e nada. Assim até 3 vezes. Logo disparei e matei-no. Eu fiz a minha parte. Pero ele não. Assim é a guerra. Atacando. Necessidades de abrasá-lo esta vez. Ainda non che podo dar unha data. Vou ver o que posso fazer. Pero procurade que não seja muito tempo. Perfecto. Grazas, Saúl. Xa está. Aprazamos o envío. Tampouco é a primeira vez que temos problemas co negocio. Isto nunca pasará antes. O negocio medra e as complicacións tamén. Non te preocupes, somos fortes, podémoslo manexar. É que non entendes, Mauro. Isto é moi diferente. Podería afectarlle os nosos fillos. Non lle vai afectar a ninguén. A única cousa que che pedín. A única. Que non meteras os nenos en todo isto. Non volvas outra vez con iso, Irene. Agora xa está. Había que tomar unha decisión e tomeina. Era a operación perfecta, apenas había riscos. Pero algún risco había, verdade? Sabíalo e ainda así metíchelos no medio. Isto é un negocio. Non nos podemos poñer sentimentais. Sentimentais. Son os teus fillos. É certo. Imos a Porzalo en vía Casai.
É o máis prudente. Temos problemas na fronteira do Congo. Pero canto tempo? Este é o mellor momento. Non o sabemos. Como que non o sabedes? Temos que facer este mes, cando pase a época de choiva. Fran, créeme. Non podemos facer máis nada. Ah, non podedes. Ou non queredes. Fran! Tenho de falar com os congoleses, com urgência. Que queres? Fernando, por favor. Leva o que queiras. Quen é vostede? Son Remedios, a dona do piso. É que a policía dixérame que botaras aquí uns días, pero que xa volveras para Lisboa. Ao final decidín quedar aquí máis tempo. Ni me lembrei de que había que pagar o aluguer, perdoe. Non te preocupes, Ruliña, que teu irmán xa deixou pagado varios meses por adiantado. É iso? Eu, se non me contan, non pregunto. Sonche moi discreta, nena. Cantos meses deixo pagados? Pagou 6 meses de golpe, en efectivo. E claro, eu encantada. Xa me gustaría que o resto dos meus inquilinos foran como él. Claro, entendo. O malo foi cando veu a policía facerme preguntas. Aí sí que o pasei mal. En que te preguntaron? Que como pagaba o aluguer, se tivera problemas con algún viciño, non sei, ese tipo de cousas. E tiveraos? Non, que va. Teu irmán era un cachiño de pan. Limpo, educado. E mira que hai cada cousa por aí. Mira, sin ir máis lonxe, teño unhas raparigas na calle do Príncipe que montan unhas festas escandalosas. Bueno, cada 2 por 3 a presidenta da comunidade xa me está chamando por teléfono. Son estudantes, xa sabes. E o meu irmán non trae a xente a casa? Sí, algún amigo de vez en cando. A moza moitas veces. Pero nunca ninguén me deu queixa del. Tiña moza? Sí, iso creo. Polo menos andaban os dous moi acarameladiños. Ai, que boba son con tanto falar. Non me daba conta. Seguro que queres usar a súa praza de garaxe. O meu irmán non tiña coche. Sí, sí. Acababa de mercar un. Non. O seu carro tu non. Pero ver aquele apartamento já nada me surpreende. O carro tem o nome da tua mãe. Isso não faz sentido nenhum. Olha, dá aqui um telemóvel. Que telemóvel é este? Não tem nada na agenda, não tem contactos. Estranho. Mas tem mensagens. Coordenadas. Olha para isto. O carro esteve nas mesmas coordenadas que estão nas mensagens. Menos esta. Esta não está nas mensagens, mas aparece várias vezes. Eu acho que devíamos ir à polícia. Para quê? Para eles ficarem com tudo e não nos dizerem nada. Então, o que é que vamos fazer?
Eu preciso de ir a estes sítios. Ainda por cima são nos arredores de Vigo. O que é que dizia a mensagem? Então... Deixa algo é velho. Igual aos outros sítios, nada. São só afastados, longe de tudo. E provavelmente os próximos sítios também vão ser. Por isso vamos embora e vamos para o bar. Não. Ainda faltam 2 sítios. O que é que a polícia está aqui a fazer? Não faço ideia. O que é que fazemos? Vamos lá? E dizemos o quê? Então dizemos a verdade, que encontramos o carro do teu irmão. Se eles têm que resolver isto, não somos nós. Não, vamos embora. Para casa? Só falta um dos sítios que aparece mais vezes no GPS. Así que isto era o que utilizaba para vender as armas. Sí. Unha páxina tipo Silk Road, pero máis pequena e só de armas. Todas do mesmo tipo que atopamos na casa de Paulo. Dime, Méndez. Viñas. Estou vendo a Teresa, a irmá de Paulo Duarte. Pero non estaba en Lisboa. Non, está aquí. Xusto no lugar no que Beto nos dixo que collera a pistola. Segue a xa. E que carallo pensas que imos facer agora mesmo? Cemitério? Eu já estive aqui antes. É aqui que estão enterrados os meus avós. Então, mas eles não estavam em Lisboa? Os paternos. Os pais da minha mãe estão aqui neste cemitério. A minha avó está aqui. Mas porquê é que o teu irmão vinha aqui todas as semanas? Não pode ser. O que é isto? Alto! Non se movan. Van ter que acompañarnos á comisaría.